Celebramos hoxe San Matías, o apóstolo que sustituíu a Judas cando morreu. E o texto bíblico que vamos comentar é João capítulo 15, versículos de 9 a 17. Jesús estáse despedindo dos apóstolos na última ceia e dice para eles: Como o Pai me amou, tamén eu vos amei. Permanecei no meu amor. Si guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Este é meu mandamento, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Eu vos chamo amigos, xa non chamo máis servo, porque eu falei para vocés tudo o que me foi revelado pelo meu Pai. Falei isto para vocés, para que súa alegría sea plena, para que miña alegría estexa en vocés. Que texto maravilloso. Esta é a proposta de Jesús. Este é o modo como ele quer que vivamos nosa religión. Nosa religión é a religión do amor, da alegría, da amizade. Jesús nos propõe para seguirmos ele, para sermos seus discípulos, permanecer no amor. Ou sexa, viver habitualmente amándonos uns aos outros. Cuando agimos así, de acordo con esta proposta de Jesús, sentimos a Deus perto de nós, como amigo. Isto é o que Jesús nos fala, que si facemos o que Ele nos diz, experimentaremos súa amizade e experimentaremos tamén a alegría da presenza de Deus en nosa vida, a alegría da presenza de Jesús. Infelizmente, esta religión que é tan atraente non foi transmitida de esta maneira. Moitas persoas non coñeceron, non coñecen a religión do amor, coñecen a religión do medo, porque enxergan a Deus como aquele que castiga, juiz, ao cual nós temos que temer, porque pode enviarnos ao inferno. Este Deus, juiz, que castiga, non ten nada a ver con o Deus que Jesús nos apresentou, un Deus amor. As persoas que só coñeceron a este Deus que pune, que castiga, que vixía, evidentemente, non se senten atraídos pela religión. Por iso entendemos que moitas persoas abandonan a fe, porque o Deus que é apresentado para eles non é o Deus de Jesús, é outro Deus que nada ten a ver con este Deus amor, amigo, que só quer nosa felicidade e nosa alegría. Precisamos resgatar o fundamento de nosa fe, que é o amor. Precisamos experimentar, como Jesús fala neste texto, que Deus é noso amigo, que Jesús é noso amigo, alguén próximo de nós. Todo iso producirá unha grande alegría en nós. Porén, si vivemos a religión do medo e da obrigación, o fruto desa religión será a tristeza. Nós temos o compromiso de resgatar esta religión que apresenta Jesús neste texto. Precisamos devolver aos demais, a esas persoas que non coñecen esta religión, o verdadeiro rosto de Deus. Un Deus amor, un Deus amigo, un Deus que quer sempre nosa felicidade e noso ben. E você, que religión vive? A religión do amor ou a religión do medo? Você cumpre túas obrigacións religiosas só porque está mandado? Ou você faz iso de corazón, porque ama a Deus e quer corresponder a ese amor cumprindo o que Ele nos pede? Vivamos esta religión maravillosa que nos apresenta hoxe Jesús neste texto. Enxerguemos a Deus como aquele que quer nos o ben, que nos ama e que desexa o mellor para nós. E transmitamos iso aos outros. Desta maneira, nosa religión será atraente. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.